Señora Virtudes, bons días. Sí, mira, Esther, viña comentarche unha cousa. Que foi? Ti saberás de algún veciño que teña un can? Non, non me soa. Pois é que resulta que debe de haber algún can que ande ceibo por aí porque cada vez que poña a roupa a secar, éncheseme de pelos de can. De pelo de can? Sí, filliña, sí. É que a xente non ten respeto ningún. Mira que deixar os cans ceibos por aí que se acheguen ás casas. Hai que ser... Xa, pois a verdade é que eu non vi ningún, Pois agora xa o sabes, ten moito cuidado porque che pode pasar a ti tamén. Ai, mira, e aí tes. Pelos deses do can, vela aí os tes, condenado can. E que ademais son moi particulares porque son azuis. Aí está, ese é o can que me enche todo de pelos. Un can? Onde? Ti, vasme deixando pelos por todas partes. Eu? A ver, si que é certo que Diguchiño solta moito pelo, pero el non ten culpa, é que eu ten o pelo moi suave e lixeiro. Pois xa poderás ter cuidado de que o teu can non se achegue a miña casa. Ui, eu non son un can, son un raposiño! Tranquilo, Diguchiño, pero xa sabes, pa próxima tes que cepillar o pelo antes de sair da casa. Ai, a min non me pagan para aturar isto, Esther.